Logo de séculos coas costas viradas xa tocaba escoitarnos. Aquí comeza o Galiportus. Galiza e Portugal, voz a voz. Que assolam Espanha e Portugal enquanto uma onda de calor atinge a Península Ibérica. As altas temperaturas provocaram incêndios que são particularmente preocupantes na Galiza, Leão e Cáceres. O primeiro-ministro espanhol, Pedro Sánchez, visitou as regiões afetadas, reunindo-se com as equipas de emergência. Segundo o mesmo, os próximos dias serão críticos. Os incêndios florestais já queimaram mais de 115 mil hectares de terra, incluindo mais de 50 mil só na Galiza. Em Portugal, mais de 3 mil bombeiros combateram 9 grandes incêndios durante o fim de semana. Portugal continental tem sido afetado por vários incêndios rurais desde julho. As temperaturas elevadas levaram à declaração do estado de alerta que continua em vigor. O governo português solicitou a assistência do Mecanismo de Proteção Civil da União Europeia, uma força de combate a incêndios a que os países europeus podem recorrer caso necessitem. Brais Lorenzo responde á chamada de El Independiente desde o seu coche pouco antes das 2 da tarde do domingo. Nas últimas semanas este fotógrafo documentou para a Axencia F os incendios que arrasaron a terra. O seu traballo conforma un álbum sobrecolledor tan belo como terrível que ilustra o tráxico verán forestal vivido en España. Estiven en todos os sitios que puiden, a verdade, mas non logrei chegar a todo. Miraras para onde miraras, había lume. Lamenta sen ocultar a súa frustración. As fotografías de Brais Lorenzo mostran monumentais nubes de fumo que se cernen sobre un territorio abrasado, unha atmosfera apocalíptica negada polo calor e as chamas, e persoas xa sexa loitando contra o fogo ou derrotadas pola destrución a mercede dos elementos. Moitos de quen estivemos traballando nestes incendios temos a sensación de que as imaxes non logran transmitir a súa magnitude. Son fogos inasumíveis que superan os equipos de extinción. Só paran cando eles queren, que é cando as condicións meteorolóxicas melloran. Falouse moito da falta de medios e é certo que en moitas aldeas o problema foi ese, que os veciños estiveron completamente sós, mas estes incendios, por moitos medios que lles metas, non os vas parar. Isto é o que titulaba o 25 de agosto de 2025, a firma asinatura de Borja Martínez para El Independiente, original en castelán, baixo título Brais Lorenzo, o ollo público nos incendios de Galicia. Os políticos están desconectados da realidade. Hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, esta vosa xanela galaico-portuguesa, sempre tendo en conta perspectivas e temáticas dos dous lados do Miño. Hoxe, como vedes e como escoitastes, falamos que non é pouca cousa de incendios e dun verán catastrófico. Benvidos! E benvidas, aquí estades unha vez máis na vosa radio, Radio Arí, nas plataformas cando nos queirades escoitar, con Carlos Durán os mandos técnicos. Neste Galiportus hoxe un programa moi especial, cun convidado moi especial e de moito nivel. Escoitastes esa intro de Euronews en portugués para un pouquiño enfocar a realidade do que foi este verán. Seguro que moitos de vós xa sabedes o que se coceu a norte e sur do Miño cos incendios. E despois escoitábades tamén esa pequena referencia a un dos moitos artigos que fan alusión ao noso protagonista, a Brais Lorenzo. Lorenzo Orensán, moi boas, Brais. Moi boas, Germán, un placer estar aquí. O placer é noso. Vaya, a que tivemos este verán, ti aí coas túas fotografías dándolle un pouco sentido a toda esta cuestión dos incendios. Contanos
Contanos como foi a experiencia, como foi este mes de agosto, a que te enfrentaches, que viviches? Bueno, foi moi duro, a verdade. Eu levo documentando incendios forestais pois desde o ano 2011 aproximadamente, incluso antes. Comecei a traballar como xornalista finais do 2010, pero xa incluso antes de traballar xa nunhas vacacións pola zona da Costa da Morte xa me pillara unha vaga de incendios e xa ali fixera algunhas fotografías, non? E a verdade o que vivimos este ano, pois eu na miña experiencia nunca experimentara, non? Pois son incendios como decías aí, recollidos nesas declaracións, non? Nesa entrevista, pois inasumibles para os equipos de extinción. Son os incendios denominados como de sexta xeración. Viñamos de 2 anos relativamente bons, non? Que eran o 23, 24, o 22 tamén fora catastrófico, non? Cos peores incendios da historia de Galicia, e cando crees que, bueno, que é moi complicado superar esas dimensións, non? En canto a superficie nos incendios que se produciron na comarca de Valdeorras, como este ano, e tamén na zona do Courel, pois de repente, bueno, pois este ano que vivimos pois foron incendios simultáneos dunha magnitude tremenda, non? Que varios deles, creo lembrar que polo menos 4 superaban as 10.000 hectáreas, non? Entón, bueno, este é o principal problema cando hai simultaneidade e non se pode abordar toda a emerxencia e, como digo, non? Pois o que se viu pois foron veciños en completa soidade, loitando contra o lume nas aldeas, persoas maiores, persoas tamén novas, moitísimas aldeas a onde non chegaron os equipos de extinción. E eu quedome con unha frase que tamén me comentaba un técnico, non? de extinción, e que me decía, e creo que resume un pouquiño o que estamos a vivir e como cambiou todo. El comentaba que antes, cando un incendio se aproximaba a unha aldea, era unha oportunidade para paralo, non? Porque estaban pois as leiras traballadas, porque había xente nas aldeas, e agora o que acontece, non? Co abandono do territorio, co despoboamento, etcétera, pois é que é unha emerxencia, un momento crítico. Entón o que se viu este ano precisamente foi que se abandonou completamente o monte, non? Deuse por perdido, e os efectivos que había pois foronse a intentar defender as aldeas, e, como digo, pois nin sequera chegaron a todas elas, non? Un pouco para que vos deades conta da magnitude, seguro que xa estivestes este verán atentos ao que nos dicían os medios. Falamos do incendio máis grande da historia de Galicia. O de Larouco superou as 30.000 hectáreas, as aldeas abandonadas que comenta Brais, incendios como nunca antes se viron. A Xunta fala de 120.000 hectáreas, agora desgranamos un poquinho todas estas cuestións. Falamos de case un 10% da provincia de Ourense arrasada, aínda que o satélite Copérnicus pois fala de case 100.000 máis, de 210.000. Brais, falas de 2011, evidentemente é o teu traballo, o xornalismo, falábamos of the record, os encargos todos que che din que, bueno, pues, que tes que facer, fotografiar isto, fotografiar aquelo. Que é de diferente, ou que ten de diferente, ou por que te enganchas a isto dos incendios? Porque entendo eu que traballas en moitos máis proxectos. Por que é diferente, e por que te impacta tanto, e por que che presta tanto pues abordar esta temática, os incendios dos lumes? Bueno, a ver, obviamente porque me doe, non? Doeme que arda a miña terra. A verdade é que, podo dicilo, non? Nesta vaga de lumes, pois chorei en varias ocasións, presenciando o que presenciaba, non? Ás veces, pois, a cámara fai de escudo protector. Ti estás documentando algo, pero está doendo. O que pasa que cando tes unha cámara, pois, bueno, tes ese escudo e sacas esas forzas para seguir. A min doeme moito, non? Doeme moito o que pasa. Tamén, obviamente, pois é algo que vai intrínseco a nós como ourensáns. Eu nací en Ourense, criei en Ourense, e bueno, teño lembranzas de estar nas piscinas da zona de Oira coa miña nai e ver as avionetas ir cargar o río Miño, xa de pequeno, non? Entón,
vas tomando conciencia de por que hai estes avións aquí, que van facer, que están facendo, non? Pois hai un incendio. Comezas a tomar conciencia. Meu pai é da zona do Ribeiro, non? Dunha aldea que se chama Verán, tamén lembro, non? Ali, pois, onde está o campo de fútbol que eu ainda recordo tamén cando había partidos, agora está pois, abandonado, xa non é equipo de fútbol dende fai moitos anos. Eu ainda lembro de ir a ver ali ao meu pai xogar o fútbol, e tamén lembro como toda a contorna do campo de fútbol nun incendio tamén pois se queimou, non? E lembro ver esas árbores queimadas. Entón, doime, e como fotoxornalista, non? Dende que comecei a traballar, pois esta realidade foi constante todos os veráns. Non é algo que eu tamén poida decidir, non? Ao final, pois como comentábamos off the record, non? Eu dependo moito da actualidade, da noticia. Tristemente, Ourense adoita ser noticia por non cousas demasiado boas, por desgraza, e unha desas cousas negativas pois son os incendios forestais, non? Entón, levo documentando todos estes anos, pero porque son noticia, porque acontece, porque me doi, porque me gusta involucrarme neles. Ti podes tamén documentar un incendio forestais de moitas maneiras, non? A nivel fotográfico, a nivel audiovisual, inda que traballes pois eso para unha agencia de noticias ou para un xornal, pois podes chegar ao mellor cubrilo cun teleobxectivo dende lonxe, non meterte demasiado, facer unhas fotos en 5 ou 10 minutos, e que ás veces son moi resultonas e moi boas, pero a min dende sempre gustoume meterme, gustoume involucrarme, botar horas, botar tempo e documentar sobre todo tamén o que pasaba nas aldeas. Sempre me interesaba ver pois como sufría a emerxencia pois a xente das aldeas, non? Si que é certo que tamén me intento empotrar cos bombeiros forestais, tamén documentar o seu traballo, porque ademais é un traballo moi duro e moitos deles están en situacións bastante precarias, pero sempre, pois como digo, me interesou moito ver o que pasaba nas aldeas e que relación pois había con ese abandono do territorio que eu tamén iba percibindo con esta emerxencia, non? E por resumilo moito tamén, volvendo un pouco á evolución, cando eu comecei e se producía un incendio de alrededor de 300 ou 500 hectáreas, xa o tratábamos como un gran incendio forestal, non? Xa era un incendio dunhas dimensións e a nivel mediático, bueno, era moi relevante. Pois o que estamos... Son 100 veces máis. Claro. 30.000 hectáreas é 100 veces máis un incendio que antes era inasumible. E agora, evidentemente, tampouco é inasumible, mas as cifras parece que nos desbordan. Claro, que variou, cambiou moitísimo en realmente poucos anos, porque, bueno, 14, 15 anos tampouco son tantos, e bueno, do que falábamos antes, non? De 2022, que o incendio máis grande da historia de Galicia era do Courel, creo lembrar, que con 11.000 e pico hectáreas, e agora, pois, o que estamos falando deste Seadur Larouco que supera as 30.000, non? Entón, bueno, pois isto é unha cuestión de 3 anos. Tú Brais, que estás afeito, como repites, a vivir os incendios como parte do decorado, a traballar nos incendios como parte importante do teu proxecto, da túa experiencia profesional, que esperas o 5, 8, 10 de agosto, o 12, que esperas antes e que te encontras despois? Quer dicir, porque foi algo que nos desbordou a todos, e ti, que, como ben comentas, metíaste ali no allo, que te encontraches? É dicir, que foi esa vivencia, dicías que choraches, non é por poñernos aquí a modo salsa rosa, mas dicir, por que foi tan diferente todo isto? Bueno, porque eran moitos días. Non se acababa nunca, non? Non se acababa nunca, era unha vaga de calor tamén que xa non lembro cantos días durou, pero eran, non sei se foron 10 ou máis días que superamos os 40 grados de temperatura. E a ver, o certo é que eu teño en base a estes anos, non, certos contactos e amigos que vas facendo dentro do servizo de extinción, non, bombeiros, forestais, etc. E imos analizando as xogadas, non, imos comentando cousas, eu dende a miña perspectiva máis xornalística e eles dende a súa perspectiva pois máis profesional, máis técnica, non? E este ano íbamos comentando que pintaba moi mal,
que pintaba moi mal, non? E vamos dicindo, está todo moi seco, pero a súa vez choveu moito na primavera, no inverno, medrou moito todo, hai moito combustible disponible, ora hai vaga de calor, íbamos comentando e, bueno, eu creo que a xente que máis ou menos ten experiencia, a xente que máis ou menos controla, sabía que cando se deran as condicións precisas, iba a ser un ano moi malo, claro, isto superou todas as expectativas, ninguén esperaba isto, pero sí que, como digo, ademais, como viñamos de 2 anos relativamente bons, o que é a serie un pouco histórica de incendios forestais, e tamén me di un pouco a miña experiencia, que cando hai un ano malo, o ano seguinte un pouquiño mellor, adoita ser mellor. Sube baixa. Sí, sube baixa, non? E despois pois, pode vir outro ano malo. Entón, viñamos de 2 anos relativamente bons, bastante bons para o que é a serie histórica dos incendios en Ourense, etc. Que hai que lembrar que tamén o que acontece agora que hai menos incendios en número, en realidade. Se ti analizas, hai menos incendios forestais, pero que pasa que agora, cando hai un incendio forestal, pois as hectáreas son moitas máis, non? Moitas máis, son moito máis grandes. Vamos a escoitar o que falaban os medios naqueles días e o que falaban os medios relacionados tamén co teu traballo, non? Escoitamos unha cuña, en primeiro lugar, de Radio Televisión Española e comentamos. El fuego, las llamas arrasan con todo, incluido aquellos detalles que convierten una casa en eso que llamamos hogar. Un hogar fue esto hasta hace muy poco. El fotógrafo Brais Lorenzo lleva años documentando los incendios en tierras gallegas, los incendios, las llamas, las historias de quienes se quedan a la intemperie y también la de aquellos que siempre están para ayudar. Manuela se abre paso con un palo quemado entre las manos, dispuesta a seguir luchando contra el fuego. El negro del paisaje se funde con el negro del luto. Su marido, bombero forestal, murió en un incendio. Manuela se convirtió en una de las imágenes de los incendios de 2012. Un año más tarde fue Maruja y su gesto serio. Maruja, que regala patatas y huevos al que se asoma por su casa y que siempre está riendo, mira de frente a las llamas. Aquí otra mujer llegada del fuego, este mismo año, con el mandil y el miedo. Hay muchas imágenes de mujeres en incendios, porque la mujer es sostén de vida también en lo rural. Todas las fotos son de Brais Lorenzo, fotoperiodista, que mira impotente el paisaje quemado. Ha visto mucho, pero lo de este año no lo había visto nunca. La fotografía es una herramienta de memoria, ¿no? Y lo que no se ve no existe. Entonces, bueno, nuestro trabajo es importante para documentar lo que está pasando y que no se olvide. Más de una década recorriendo aldeas para inventariar la impotencia y el dolor de la gente que ve como eso que antes llamaban hogar ha sido devorado por las llamas. Con ese fuego se han ido muchos de los recuerdos, ¿no? De estas personas y de las personas que habitaron anteriormente, ¿no? También estos lugares. Esta foto, que quizás recuerden, es de hace más de 10 años. Esta cama, reducida a ceniza, la cama de Carmen. Son la rutina y lo cotidiano, víctimas colaterales de estos fuegos. Y eso también tarda años en volver a crecer, como tardan los árboles en volver a intentar alcanzar el cielo. Fuimos poco a poco elevándonos. Exactamente. Documentar, visibilizar aí ese corte relacionado co traballo de Brais Lorenzo cos incendios este verán. Nese traballo de documentación, Brais, de visibilización, que foi o mellor e que foi o pior que te encontraches? Bueno, o que te atopas de xeito positivo, o mellor, pois sempre é a resposta da xente, non? A solidaridade da xente, a loita das persoas, non? Como vimos este verán, pois, e sobre todo, como decía, pois tamén xente maior, que dá mágoa, non? Que doe moito, pero xente nova que mostra que hai esperanza, non? Porque tamén caemos habitualmente ou hai determinados discursos en sinalar a xente moza como unha xeración desconectada da realidade, non sei que, bueno, pois eu vin moitísimas persoas novas, non? Axudando e loitando, e que vemos estes días tamén nos montes facendo labores de voluntariado e de intentar pois facer eses traballos de recuperación e de evitar a erosión, e agora pois coa temporada de choivas, non, as escorrentías, pois eu quedaríame con iso, non, coa
coa organización da xente, non? Esta frase tan linda de o pobo salva o pobo, non? Eu quedaríame un pouquiño con iso, e o malo pois é a inconsciencia, non? Do mellor non saber valorar o que perdemos, non? Con cada incendio, e sobre todo de cando escoitas falar a determinados representantes públicos, non? Que lle quitan ferro o asunto, e eu fai pouquiño nunha xornada de formación tamén escoitaba unha experta analizar a nivel de solos a riqueza que ten un solo e canto se tarda en recuperar o solo, por exemplo, e poden ser milleiros de anos, por exemplo, non? Entón, bueno, como digo, pois hai que valorar e ser conscientes do drama que é o que aconteceu, porque agora xa cando chega esta época de outono e inverno, pois xa todo comeza a quedar un pouquiño atrás, e sobre todo, pois eu creo que dende as institucións e representantes públicos o que hai que tomar un pouquiño de conciencia para intentar minimizar esta problemática, porque, bueno, como decíamos antes, analizando un pouco a serie histórica, isto seguramente chegou para quedarse e seguramente será cada vez peor. Como se reparten as culpas, Brais, segundo o que viviches, segundo o que levas vivido, todo o que se falou, tantas responsabilidades políticas moitas veces evitadas, o goberno en Madrid, o goberno en Santiago, os enfrentamentos políticos, despois, bueno, as cuestións, non, do abandono, do cambio climático, como repartimos tanta culpa polo medio? Bueno, penso que é unha culpa repartida, non? Que ao final, pois, depende un pouco todo de todas as administracións, diría eu, non? Dende o Estado ata a administración autonómica, ata a municipal. Ao final aquí penso que teñen que estar involucrados todos os agentes públicos. E todas por igual, ou debemos cargar máis na Xunta que quen tiña as competencias? Pois non o sei, a verdade. Ao final as competencias tamén, por exemplo, a nivel máis pragmático, a nivel municipal incluso, ti como concello eres incapaz de exixirlle tamén a un veciño que limpe unha finca colindante que está chea de maleza, pois eu penso que eso tamén é moi relevante, non? Entón, eu tampouco quero sinalar exactamente cara quen son as culpas ou de quen son as culpas. De feito, a min gustame máis ter unha atitude propositiva, non? E decir, pois é o momento seguramente de analizar conxuntamente e de tomar medidas, non? Para, como decía, minimizar pois o que se virá para o futuro, non? Pero xa digo, eu creo que todo o mundo ten responsabilidade aquí, e tamén as propias persoas, non? As propias persoas que seguramente en moitas ocasións non toman conciencia pois de o que pasa moito en Galicia, non? De decir, temos unha propiedade que moitas veces non se sabe de quen é, que de moitísimos propietarios que non se poñen de acordo para vender, que se a queren vender, pois o mellor poñen precios desorbitados, que non lle dan uso, nin deixan que se use, que, bueno, é unha temática complexa, é unha problemática multifactorial, e creo que, xa digo, non, todo o mundo debe tomar conciencia, pero tamén as propias persoas, para pôr en valor pois esas propiedades que moitas veces están abandonadas no noso rural, e vamos, seguramente hai xente que as podería limpar, que lle podería dar uso, e que estaría pois moi contenta de contar con elas. Está claro que é un problema complexo, é un problema que non ten solucións máxicas, é un problema que influe en moitos vértices, mas sí que é curioso, e non quero aquí meterte en xardíns evidentemente de sinalacións políticas, é curioso que, por exemplo, que se propoña investigar esta vaga de incendios e que o partido do goberno, neste caso o PP en Santiago, diga que non hai nada que investigar. A sensación un pouco, non sei, foi así como de, bueno, arden os montes, decía Rueda un día, Monte Raso, Matogueira, Pedra, quitarlle valor ao monte, non sei, se ardera un par de rúas dunha cidade, seguramente se montaría bastante máis Cristo do que se montou, non che parece?
Sí, a ver, no fondo o que ardeu pois é a Galiza abandonada, claro. Non? A Galiza, pois, como decíamos antes, non, nós temos ese proxecto de Habitar o Baleiro, non, que documentamos pois o abandono do territorio, máis tamén eses proxectos máis esperanzadores da xente que loita por permanecer. Seguramente se estes incendios aconteceran pois na Franxa Atlántica ou aconteceran na Comunidade de Madrid ou en outros lugares, pois a mí esas son as cuestións que sí que me indignan un pouco. Sí que é certo que estiveron presentes na palestra mediática, incluso a nivel internacional, pero bueno, se acontecesen noutro lugar, pois a min faime gracia, salvando as distancias, non? Cando de repente hai un incendio de 20 ou 30 hectáreas na Serra de Madrid e abre todos os telexornais, non? E é un incendio agora mesmo en Ourense que incluso estes días atrás que xa pois baixara moitísimo a temperatura, subira moitísimo a humidade pola noite e tal, continuaba habendo incendios pois prácticamente a diario, non? Entón, bueno, xa nin agardamos que iso sexa noticia, non? Pero sí que é certo que notamos, non, a nivel mediático pois sempre ese abandono, non, e que é moi complicado poñer esta problemática sobre a mesa, que ademais agora, pois como decía, xa se esquece, non? A mí gustame tamén reivindicar ese xornalismo de ida e volta. Eu estes días estou indo tamén a documentar pois como explicaba as accións de voluntariado que hai nos montes, o tema da recuperación, etcétera, porque é un problema que hai que seguir, do que hai que seguir falando e que hai que analizar, precisamente hai que analizar, como ben decías, investigar, saber o que pasou, saber o que se pode facer para minimizar o do futuro. Comentas a importancia, un dos factores clave é o abandono, ese rural que esmorece, ese rural que desaparece, que leva décadas pedindo axuda, que se nos vai, ese modelo rural que antes era un modelo cuidado e que agora pois vai cara ao baleiro, efectivamente, e a raíz dese Habitar o Baleiro escoitamos tamén unha pequena cuña aí da TVG tamén moi interesante cando falabas deste proxecto tan vinculado aos incendios. Escoitamos. Por exemplo, nas coberturas de incendios forestais ou temporais de neve, etcétera, pois sempre me interesou moito máis o que pasa nas aldeas e neste proxecto pois tamén recuperamos esa parte de arquivo, non? Hai imaxes, pois eso, de máis dunha década. Diría que é un proceso natural dende sempre. Sí que é certo que neste proxecto tamén pois intentamos mostrar esa parte máis esperanzadora, non? Eses brotes verdes, esa parte que agroma e, bueno, ese é un pouco a esencia. Estemos de fondo esa imaxe da que ti nos falabas de Xandreixa de Queixa durante unha nevarada. As persoas que habitan neses lugares son conscientes dese baleiro que os rodea? Eu creo que sí, falando con elas, pois saben que son protagonistas dun mundo que remata. Eu diría que elas saben que cando xa non estén, pois prácticamente ninguén ven detrás. E iso é un pouco a esencia deste proxecto, non? Documentar esas vidas que esmorecen, ese xeito de habitar o territorio galego, esa pegada cultural, esas tradicións, incluso esos ritos, non, ancestrais, esa maneira de ser e de sentir que nos transmitiron os nosos devanceiros, non? É xente que, bueno, eu digo que son guerreiros e guerreiras directamente, non? É xente que cuida da terra, cuida do gando, incluso de familiares en idade moi avanzada, non? En situacións de dependencia. Bueno, toda a miña admiración para estas persoas que nos abren as súas vidas, as súas casas e penso que hai que documentalo precisamente para que esa memoria permaneza. Falas, Brais, un pouco deses brotes que agroman, é un espectáculo escoitarte, non? Pódese ser optimista ou non hai outra maneira de ser? Quer dicir, cando se ve que algo vai morrendo e que o que ven despois non vai ser nada agradable, ou vai ser totalmente diferente o que tiñamos. Aquí venme á cabeza tamén todo o que se ten falado acerca desas grandes áreas donde se viron os incendios, non só do lado de Ourense, mas tamén do lado, por exemplo, de León ou de Zamora, mesmo do interior de Portugal. Agora falamos de Portugal, agora atravesamos o Miño, toda esa zona que, bueno, pues que vai camiño da nada,
e a mercede moito de posibles prospeccións mineiras, de proxectos, macroproxectos eólicos, etcétera, etcétera. Sin embargo, agromar, falase de maneira optimista sempre. A ver, un pouco a miña natureza tamén é ter esa parte esperanzadora. Ao final, pois, a vida un pouco iso. Hai morte, hai vida, hai sombras, hai luces, hai algo que morre, pero cando algo morre sempre pode nacer algo. Entón hai que quedarse un pouco con iso tamén. É certo que segundo, depende como analices. Non? Si falamos dese modo de vida, que se transmitiu xeración tras xeración durante séculos, o modo de vida e ese legado cultural da xente do rural en Galicia, non? Dos labregos e das labregas, pois seguramente estamos presenciando a extinción dunha civilización, diría eu, non? Son as últimas bafaradas dunha maneira de habitar o territorio. Pero poden xurdir outras e serán diferentes. Aquelo xa non voltará. Máis ligadas ao capital e menos á xente. Ou non. Claro, non o sei. En realidade non sei o que vai a pasar, pero o que nos localizamos e facendo este proxecto que hai moitas persoas que están loitando por permanecer no territorio, que hai moitas persoas... E que volven, que se moven, non? Tamén despois da pandemia, moita xente que quixo escapar das cidades. Exacto, xente que escapa das cidades e que aposta por un modo de vida máis alternativo, escapando un pouco tamén dese consumismo exacerbado que parece que nos meteron no machín e que non hai quen saia de aí, non? Pero sí que hai xente que valora pois outros modos de habitar, que ten outra conciencia. Hai xente que valora moito o que é a vida na natureza, precisamente volvendo un pouquiño ás accións destes días nos montes de Galicia, pois tive a oportunidade de estar coa xente do albergue Eco dos Teixos e coa xente de Terras Altas de Trevinca, non? Que xente pois, que aposta por ese tipo de negocios, de facer rutas de montaña, actividades turísticas que poñen en valor pois o legado cultural da zona, non? E, hai toda unha serie de persoas... Pero chega aí un macroincendio destes, Brais, e acaba co seu negocio. Sí, a ver, non é que acabara co seu negocio, pero claro, hai moitas das actividades que facían que agora mesmo non poden facer, non? Ata que se recupere a zona ou que non ten sentido facer, non? Pero, vamos, eu o que reivindico é que as persoas que permanecen no rural son ao final as que gardan o territorio, non? E un pouco que reivindico tamén en relación a toda a problemática dos incendios forestais, e que sí que é certo que por primeira vez eu comecei a escoitar no debate público que a necesidade de anclar poboación no rural, non? E de apostar porque a xente vai ao rural e que a xente interactúe co seu entorno e que traballe a terra e que teña animais, pois como digo, un pouquiño o que se fixo toda a vida, que como decía, é algo que está esmorecendo e que seguramente non vai a volver, pero por que non, entre todos, tamén facer esa reflexión de que sentido ten estar todo o mundo vivindo en colmeas nas cidades, non? En vivendas verticais que escoitas o veciño cando vai ao baño, cando fai calquer tipo de actividade na súa vivenda, que estamos estresados dun lado para outro, que todo o mundo anda con falta de tempo, parece que o mal do noso tempo non ter tempo, non? E andar estresados con ansiedade, iso todo o ritmo do capitalismo, non? O ritmo das cidades, non? Por que non voltamos un pouco a vista atrás e que temos a solución a moitos dos males aí no noso rural, non? Pois a solución dos nosos males aquí no Galiportus é sempre botarlle un ollo ao Miño e ao Miño po sur. Vamos ir en breve e falamos xa tamén con xente dos incendios do lado portugués. Vamos alá. E aquí continuamos no Galiportus con Brais Lorenzo neste fantástico episodio que non nos gustaría que fose tan fantástico, falando de incendios, a crúa realidade. Atravesamos o Miño
E vamos xa a falar con Carlos, se non me falla a memoria, Carlos Veloso, comandante dos bombeiros voluntarios de Ponte da Barca. Boas, bon día, Carlos. Olá, bon día. Prazer terte aquí no Galiportus. Contanos un pouco como foi a vosa experiencia este verán cos incendios. Entendemos que houbo, sobre todo, outra vez, unha vez máis, a problemática no Xerés, non? Muito bom dia a você e obrigado pelo convite, e agora dar bom dia a todos os ouvintes aí da Rádio Galego, e dizer que Ponte da Barca já é habitual ter muitos incêndios na época do verão. Este ano, o verão que passou, tivemos também muitos incêndios fora do contexto do Gerês, mas o incêndio que teve mais dimensões e que demorou cerca de 12 dias para combater foi ali na Serra do Gerês. Foi um incêndio com muita área ardida, com muitos meios utilizados, veículos e humanos, e foi um incêndio que trouxe muitos problemas, devido à orografia que temos no terreno, devido aos ventos que se encontravam, principalmente noturnos, havia fases que o incêndio praticamente estava dominado, mas a rotação dos ventos fazia com que esse incêndio voltasse a ficar ativo. Foi um contexto difícil para as equipas que estiveram a trabalhar, bombeiros, GRR, ICNF e outras entidades. Agradecer também aos bombeiros de Ponta Barca, os meus bombeiros, que tiveram parabéns, porque praticamente tiveram os 12 dias sempre no terreno, mesmo esgotados conseguiram dar o seu melhor, e dizer que esperar que, com alguns erros por causa de caminhos e às vezes a água mais próxima também dificultou o trabalho dos elementos, mas esperar que para o ano seja um bocado diferente e aprender um bocadito com estes incêndios para melhorar futuramente. Carlos, cantos anos levas aí no Corpo de Bombeiros de Ponte da Barca? Coméntanos desde a túa experiencia pois como foi a evolución un pouco dos incendios nestes anos, e se tes a sensación de que cada vez, como estábamos aquí falando con Brais Lorenzo, o noso convidado fotoxornalista que temos aquí no estudio, se cada vez a sensación que temos todos e o facto, non, a realidade é de que os incendios cada vez son máis incontroláveis. Como vedes a cousa aí do lado do seu dominio? Sim, cada vez são mais, devido a vários fatores, principalmente às alterações climáticas, não é? Que dificultam-nos o trabalho. Eu acho que já não existe a época dos incêndios. Praticamente nós temos incêndios todo o ano. Claro que no verão são mais complicados de combater, mas já temos incêndios todo o ano. Depois, devido à falta de limpeza nas matas, temos muitas toneladas de combustível nas matas e isso dificulta-nos o trabalho. E acho que devemos fazer mais faixas de primárias e secundárias, né? A rede primária e secundária faz muita falta, faixas de segurança e gestão de combustível, acho, na minha opinião, porque cada vez mais alterações climáticas vão dificultar o trabalho dos operacionais. Uhum. Falas un pouco de todas estas novas condicións. Sorpréndenos moito aquí do lado galego a cuestión dos bombeiros voluntarios, alén de que é moi importante a axuda de todo o mundo. Crees que sería importante pois, unha profesionalización aí do Corpo de Bombeiros, aí esa reivindicación en Portugal, ou a figura do bombeiro voluntario aí casi como un heroe continúa a ser, pois digamos, o máis importante? Assim, a figura do bombeiro voluntário já existe, parte disso já existe muitas equipas profissionais, mas continua a existir o voluntariado. Acredito e na minha opinião devem aumentar a profissionalização, não descartando o voluntário, porque faz sempre falta, mas aumentar a profissionalização
E depois temos que ver aqui uma parte de várias entidades sempre para o mesmo foco. E acho que é aí que devem mudar um bocadito. Cada entidade deve ter o seu trabalho e não estar muitas entidades para o mesmo foco. Acho que aí também deviam mudar, aqui na parte de Portugal. E a última, Carlos, temos aquí pendente no noso programa no Galiportus falarmos tamén do Xerés, esa fantástica reserva transfronteiriza que nos ocupa e nos preocupa a un e outro lado da raya. Do lado portugués, o único parque nacional que ten Portugal é unha traxedia velo arder ano si ano tamén. Como ten que mudar un pouco tamén esa protección do Xerés, esa conservación, porque digamos que é a maior xoia que ten a nivel ambiental o país. Como ten que mudar a cousa para que o Xerés continue resistindo tal e como o coñecemos? É assim, pela minha experiência, aos anos de bombeiro que tenho e de comando, isto de X em X anos acontece esta tragédia. E, na minha opinião, acho que o que eu disse há pouco, e principalmente no Gerês, deve existir mais caminhos primários e secundários, as faixas que faz muita falta, se calhar mais vigilância, ter mais equipas de vigilância na parte o ano inteiro, não? Zonas. O ano inteiro? Sim. O ano inteiro, sim. Ter mais vigilância e haver, se calhar, mais comunicação entre a parte portuguesa e espanhola, não? Sí. Queres comentar tamén algo, Brais, Carlos? Hola, Carlos, encantado. Nada, quería preguntarche simplemente, como eu estiven traballando moito en Galicia, a verdade xa me bastou co daqui, non coñezo exactamente cales foron as proporcións dos incendios este ano en Portugal. Creo que tamén superastes o incendio máis grande da historia de Portugal este ano, non? Cal foi o máis grave e en canto superastes en hectáreas? Eu quería saber un pouco ese dato, se mo podes decir. Pelo que eu percebi, perguntaste-me se aqui o nosso incêndio foi o maior daqui de Portugal. Não, não foi o maior de Portugal, foi o maior aqui do Alto Minho. Do Alto Minho. Sim, foi o maior do Alto Minho da história. No, Brais referíase, Carlos, a nivel portugués. Penso que houve na Serra da Estrela ou a zona de Coimbra. Este ano, efectivamente, superáronse todas as expectativas. Houve un incendio que foi tamén dos posiblemente o máis grande da historia de Portugal. Sim, esse sim foi um incêndio que começou em Arganil e passou mais de um mês a arder. Já não me recordo a quantos hectares foram, mas foi o maior da história de Portugal, sim. E começou em Arganil e passou muitos concellos e distrito. A última, Carlos, que se fala un pouco aí na rúa, en Ponte da Barca, no Alto Miño, cales son un pouco as perspectivas da xente? É un pouco resignación ou digo, a respecto dos incendios, outra vez, outro ano máis, sempre o mesmo, ou hai novas visións, hai, digamos, ideas novas agora que foron tamén as autárquicas, as municipais, a nivel político, que se está movendo para digamos, para mudar un pouco todo este rumo que non está sendo correcto. Correto, isso mesmo. Pelas pessoas, né? Eu acho que é como você disse, a última é mais um ano e já passou, agora acho que esqueceram. Mas pelo que me estou apercebendo da parte do nosso governo e das autarquias locais, acho que querem mudar principalmente a estrutura dos bombeiros e melhorar a estrutura e ter mais condições para combate a incêndios. Combate a incêndios e depois outras valências que os bombeiros têm, porque não é falado, fala-se muito dos combates a incêndios, mas há outras valências importantes, porque nós fazemos muita coisa e aí a parte do governo acho que sim, quer mudar a parte da estrutura dos bombeiros para melhor, para
para melhorar também as condições e o profissionalismo na parte do combate a incêndios florestais e prevenção. Para mim é o que faz falta, é a prevenção ao combate a incêndios. Aquí estamos, Carlos, falando sobre todo os incendios que se deron no Ourense, no interior da provincia, na zona máis deshabitada. Entendemos que no caso do norte portugués o Alto Miño é moito máis populoso que a zona de Trás-os-Montes. Entón, bueno, pois digamos que hai moito máis perigo, alén da cuestión do Xerés, non? De que os grandes incendios veñan polas zonas máis despoboadas do interior do país. Sim, os grandes incêndios cá existe zonas despovoadas e depois existe muita área florestal, com matos e pouca limpeza e hectares e hectares que não ardem, que não têm gestão de combustível, não há caminhos e, claro, é muito difícil de combater. Também é como disse há pouco, as zonas despovoadas, cada vez há menos gente nesses locais e acho que é uma preocupação aqui para Portugal, preocuparem-se em tentar cativar gente para aqueles locais. Pois Carlos Veloso, comandante dos Bombeiros Voluntarios de Ponta da Barca, obrigadísimo por estares aquí en directo no noso programa Galaico Portugués. Un abrazo e o mellor para as próximas campañas de loita aí contra os incendios. Muito obrigado e agradecer também o vosso convite e dar aí um abraço a todos que estão a ouvir e continuação de bom trabalho. Tchau, Carlos. E aquí continuamos con Brais despois desta chamada a Portugal. Brais preguntaba ya ao comandante, non, un pouquiño cales eran eses datos. Entendemos que, bueno, pues, os bombeiros de Ponta Barca estaban, sobre todo, Brais, centrados no que non é pouco con esa loita co Xerés, que moitas veces é un lume de ida e de volta entre o que é a parte do Ourense e a parte do Xurés e do Xerés portugués. Sí, eso doita pasar bastante, non? Eses lumes transfronteirizos, non? Da raya que veñen, que van, que, bueno, tamén os servizos de extinción que colaboran. Eu este ano tamén estiven, creo lembrar, a zona de Cualedro e pasou a Portugal e estaban ali os bombeiros portugueses e tal, estiven tamén acompañando pois, durante a madrugada e bueno, sí que toca moito aí na fronteira. Sí, aí sí que sabemos, as últimas informacións fálannos de que xa afortunadamente os bombeiros dun e do outro lado poden entrar en caso de incendio, pois esa, digamos, esa marxe de bueno, pois un pouco de cortesía, non? Para poder apagar o incendio do outro lado sen andar con estas trabas burocráticas habituais que che din, non podes atravesar. Falábamos dese cambio de modelo, que sí ou sí, falaba el tamén, Carlos Veloso, Brais, do problema dos montes, non? Os montes están cheos de maleza, non están cuidados. Comentaba, penso que era nos diario hai uns días, que os expertos urxen un cambio de modelo, porque vivimos rodeados desa biomasa e isto é como quen vive debaixo dun almacén de mistos. Isto é algo que tamén se levantará a cabeza os nosos avós, pois botarían as mans, non? De decir que está pasando. É dicir, o monte estaba cuidado e agora, pois, non sei, temos ese misto debaixo, non pode... É un polvorín. Sí, bueno, en relación ao que comentábamos antes, claro, é complicado revertir esa situación no canto de que os montes tamén teñen que dar cartos. Entón, sempre está a cuestión económica de fondo e o que dá carto máis doado pois son as plantacións forestais, non? Ahora, claro, cando vemos aí un monocultivo de eucalipto, de piñeiro, unha completa continuidade do terreo, pois claro, se anda por riba eso non está ben cuidadiño,
o Monte Baixo, etc., pois nunha época de seca, etc., pois claro, é un risco se o lume entra aí, pois a ver quen o para, nin por moito cortalume, etc., se para aí ese lume. Bueno, sempre falamos un poquinho do mesmo, non? A necesidade desa paisaxe mosaico, non? Que xera esa discontinuidade do terreo, non? De decir, pois unha especie aquí, outra especie alá, unha finca cultivada con outro tipo de cultivo, de alimento, bueno, un pouco reivindico de antes, non? O que se fixo toda a vida. O que pasa que agora, pois co tema do abandono do territorio e para sacar cartos, como decía, pois moitas desas zonas de monocultivo, non? De especies, pois antes nin siquiera existían, non? Ti falas coa xente das aldeas e o mellor che di que, bueno, pois naquel monte onde agora ves pois uns eucaliptos de unhas grandes dimensións, uns piñeiros ou que sexa, pois que vamos, que antes íbase coas vacas, ou antes era unha terra de labradío, ou de pasto, non, que ao final pois todo vai mudando e claro, o territorio cambiou moito, non? Sí, estamos moi a gusto con Brais Lorenzo aquí no Galiportos. Vamos ir acabando escoitando pois algunhas das intervencións de xente que nos chamou e que quere tamén achegar a súa visión sobre e a súa vivencia sobre os incendios deste pasado mes de agosto. Escoitamos o primeiro. A vivencia destes incendios foi horrible porque vía esa xente do pobo facendo as maletas, pondo xa os coches na carretera para ter que marchar. E despois, para poder salvar o pueblo, eu, en concreto, botei 2 noites dormindo no monte ao lado dunhas palleiras para que non baixara o lume ao pueblo, porque por culpa das faíscas que saltaban podían caer nunha palleira e arder as palleiras e empezar a arder o pueblo. Entonces aí quedamos un montón de xente facendo pois guardia de noite. Quedámonos alá con sachos, palas, xestas, apagallamas e todos controlando o lume que non baixara para o pueblo. Foron 2 días horribles, moi horribles para toda a xente. A xente moi colaboradora, a xente dos outros pueblos viñan a botar unha mau. Só agradecerlle todo o traballo que fixeron os veciños. E xa che digo, ojalá non volva a ter que pasar unha situación tan dramática como que foi un dos piores braus da miña vida. Comentábanos Eligio, estas declaracións, Eligio de Soutelo Verde, de Laza, compañeiro e amigo, que xa non é un neno e que di que un dos piores veráns da súa vida, mesmo a súa nai, xa maior, dicirlle a túa nai de 80 anos, colle as cousas que nos vamos. É dicir, deixa todo porque pode ser que nos arda a casa e hai que marchar de aquí. Eu, un pouco en relación con ese teu traballo tan genial, non, de habitar o Baleiro, non se me ven á cabeza nada peor por unha persoa de 80 anos, exceptuando a morte, que igual até a morte xa ten medio masticada, xa se ten enfrentada a situación. Isto é moito peor, porque isto é como unha morte en vida, non? Que che digan, vámonos, que a aldea está sitiada. Sí, ao final son as lembranzas. Son as lembranzas, aí a cuestión emocional, porque claro, ahora cando se está a falar das axudas, non, e das axudas para rehabilitar as vivendas ou mercar novas vivendas de todas as persoas que perderon as súas residencias, dá un pouco igual que sexan primeiras, que sexan segundas, que sexan... Non, ao final nesas vivendas o que iba eran vidas materiais, pero lembranzas de xentes, das súas familias de moitos anos atrás, de cuestións que son irrecuperables, non? Sí, por moito que che veña a axuda, si é que che chega e si é que che cubre o valor real da casa e todo o que tiñas dentro, que nunca che vai chegar, hai un valor emocional que iso é irrecuperable, non? É como a morte dunha persoa querida. Exacto, iso non é axuda que o pague, non? Entón, pois é comprensible, non? Que en moitas ocasións
o que é máis común e o que me atopo eu traballando, non, pois nestas zonas completamente arrasadas, por exemplo, San Vicente de Leira en Vilamartín de Valdeorras, que, bueno, pues parece un barrio de Gaza directamente, parece que cae unha bomba no medio da aldea. Pois, ao final, en todas as localidades casi sempre hai algunha persoa xogándose a vida, quedándose, incluso escondéndose pois da Guardia Civil ou, bueno, quedándose ali, poñéndose completamente en perigo para intentar salvar pois a súa casa e as súas lembranzas. Escoitamos máis colaboradores que quixeron participar no programa. Pois na zona de San Xoán de Río a verdade é que foi a situación dos incendios foi bastante complicado, sobre todo a partir do 12 de agosto que estábamos disfrutando do verán nas piscinas en Tribes ou en San Xoán de Río ou no río, nos embalses ou de repente oscureceuse todo e vimos que os incendios pois estaban moi preto xa, sobre todo a noite do 12 de agosto que claro, estábamos en San Xoán de Río, estábamos observando como estaba ardendo todo Manzaneda, estaban baixando os incendios hacia os poblos da parte de Tribes, tamén houve un incendio que se acercaba bastante a Río, bastante preocupante, que era por a zona que se chama as Penas do Rome, el en Tribes, que baixa hacia Montefurado, e logo nos collería por a parte de Navea hacia San Xoán de Río, tamén o de Chandrexa de Queixa nos podía atacar por outro lado, tamén pendientes por a parte de atrás de San Clodio Quiroga, o sea, foi moi complicado, de repente encontrámonos con que estábamos rodeados de fume por todos os lados, de pasar dun verán solleiro a un verán totalmente a oscuras, bueno, a situación é que realmente non sabías moi ben o que podías facer, porque enviaron o esa alerteste, se podías sair, se non podías sair, e claro, isto en pleno mes de agosto, con todo o mundo de vacacións, con todo tal, pois a verdade é que pasaches de estar o 12 de agosto a prácticamente na final das vacacións e a xente non disfrutou como debería as vacacións, e incluso moita xente que estaba nas de vacacións decidiron marchar. Pero, bueno, o máis preocupante era a situación de ver os incendios que nos rodeaban e nos atacaban. Aquí vemos, Brais, unha segunda parte, unha segunda lectura, non? Non hai que defender a aldea, como falaba Eligio antes en Laza. Fálanos David desde Río na zona de Tribes, dicimos non tes o lume diante da aldea, mas tes unha capa de fumo e tes un aviso para que te confines. É dicir, tamén isto foi un dano aí colateral. Millares de persoas na zona oriental de Ourense que, bueno, pues directamente confinados e sen poder ou sen saber máis ben o que podían facer. Sí, o fume do abandono, non? Ou poderíamos denominalo, que foi unha reportaxe que tamén publicamos en 5W, un medio pois moi, diría, dos mellores do país. Déixame preguntarche, as túas fotos tiñan máis de fumo ou máis de lume? Pois non o sei, a verdade. Creo que este ano había bastante fume. Porque o certo é que, como ben dís e como ben di o noso protagonista tamén, pois determinadas localidades pois estiveron días enteiros, non? E a parte da problemática, non, de estar cobertos de fume durante días enteiros, obviamente para as persoas, pois o que acontecía era que tampouco podían voar os medios aéreos, non? Entón é que a cuestión era doblemente complicada, non? Porque con tal densidade non hai visibilidade e iso aconteceu, pois eu creo lembrar, pois polo menos en 3 xornadas seguidas en algúns puntos que, claro, que todas as condicións pois eran as que eran e aínda por riba pois non podían voar os avións nin os helicópteros. Máis xente que quere expresar un pouquiño esa angustia daqueles días vividos. Tamén penso que en San Xoán de Río, a pesar de que tiñamos todos os incendios rodeándonos, a sorte dos cateteros de ser unha zona que está totalmente rodeada de castiñeiros, penso que nos protexeu bastante de que os incendios puderan chegar aos povos ou que se adentraran no propio concello, porque a verdad que se veía hacia zonas de incendios moi grandes e cando chegaban a San Xoán de Río, que está todo rodeado de castiñeiros, víase que ardía no fondo, pero que non arrancaba, que non ardía
como tal, que non era un incendio que levantase hacia arriba. Penso que iso é o tema de ser un concello rural de Castiñeiros que protexeu bastante a todos os povos. Sí, isto é algo que nos decía tamén, moi interesante que nos dicía David, é que é un dato pois que parece menor e non o é, Brais, é dicir, zona con eucalipto, zona con piñeiro, un polvorín. Zona con castiñeiro, zona con frondosas, zona con, como era antes, a nosa vexetación, pois vexetación autóctona, costalle moitísimo máis arder. Sí, eu creo que o resume un pouco iso, non? Costalle máis arder, non? E está claro que esas especies pois protexen pois máis as aldeas, pero eu tamén digo que eu teño visto pois nestes incendios moito castiñeiro queimado, sí, moito sí. carballo queimado. Evidente. Son incendios que de repente pois si, vamos, cando arrancan son incendios dunhas dimensións, como decíamos antes, incendios con a capacidade, vamos, que dá igual a especie casi que arrasa con todo, pero sí que é certo que estas especies pois favorecen, non? Protexen un pouquiño máis e costalle un pouquiño máis o lume en contraposición ás outras, non? Como ben decías, os eucaliptos, etcétera, son especies pirófitas, non? Que xa están propiamente adaptadas a convivir co lume, non? Bueno, pois son propios de Australia, etcétera, que tamén hai moitos incendios, bueno, non sei, eso está un pouco claro. Incendios que, lembrade, fixeron cortar a 52, é dicir, macroincendios que libremente atravesan autovías e mesmo cruzaron o Sil. Claro, por eso digo que dá en determinado momento a especie pois arrasa con todo, non? O sea, salta autovías, salta ríos e non é que salte, é que agora son tamén para predecilos moi complicados, non? Son incendios moi complicados, eu vin como de repente a cabeza pois avanzaba, estábamos nun restaurante, tivo que desaloxarse, saiu todo o mundo, intentou apagar, non sei que, parecía que o lume pasara, que a cabeza do incendio xa avanzaba para, bueno, pois para outro sitio, e de repente, cun cambio de vento, volveu outra vez, non? Digamos que ás veces teñen comportamentos incluso circulares, non? Cando dis... Tornados. Bueno, sí, cando dis... Bueno, o incendio xa pasou, xa salvamos, de repente chegou por outro lado, non? O mesmo incendio a mesma cabeza. Entón, bueno, son incendios impredecibles. Escoitamos agora a Marcos, ex bombeiro forestal, o que nos conta. Hola, pois eu quería preguntar, vamos a ver... Si xa sabemos que os novos incendios, creo que xa estamos na sexta xeración, van ser cada vez máis habituales, porque dá igual que haxa bosque, que non haxa bosque, que só sexa simple maleza de touzas, os 50 metros ou os 100 metros que queiran facer ao redor dos pueblos, vale, eso xa tiña que estar, porque non é normal que os bosques estén tan avanzados contra as nosas aldeas. Pero temos un problema que é a nivel biomasa xeral. Hai moitísimo árbol no monte, tanto en zonas protegidas como en zonas explotadas, porque eu creo que a densidade forestal hoxe das plantacións é moi alta, necesaria para sacar de rendemento, pero moi alta. Que opcións poderíamos ter para a xestión de biomasa real, a parte da gandería e de eso, perímetros de defensa? Eu penso que o que hai que quitar é biomasa forestal, o sea, reducir o número de árboles no monte. O que nos comenta Marcos un pouco a raíz da súa experiencia no monte, pois esa, o que comentamos todo o tempo, non? A cuestión da biomasa. Evidentemente, nin Brais nin eu somos aquí técnicos da cuestión a nivel, bueno, pois de xestión forestal, mas sí que pode ter bastante razón Marcos, non? Sí, a ver, das faixas, por exemplo, nas aldeas, eso está clarísimo, e o que di, penso que todo moi acertado, pero como ben diste tamén, nós non somos técnicos, ao final eu penso que as administracións e as persoas que teñen capacidade para tomar decisións, o que teñen que facer é asesorarse, pois iso, de técnicos, de xente que coñece o que hai que facer, cortalumes, faixas, reducción de biomasa,
etcétera, pois haberá que analizar todas as medidas. Supoño que cada zona tamén é diferente, porque tamén, pois obviamente, arden lugares onde non hai masa forestal como tal, non? Que Monte Baixo... Entón, bueno, pois non sei, hai que analizar todo tipo de actuacións e tomar decisións, sobre todo tomando iso, non? Tomar decisións e actuar. Ao meu pensamento, Brais, que me ven agora é... está moi de moda isto dos pactos, Pacto Nacional de tal, Pacto Nacional de cual, é dicir, por que non sentarse, este é o momento, parte política, parte empresarial, parte ecoloxista, xestión forestal, comunidades de veciños, realmente, non sei, que ten que pasar máis para que haxa un pacto no que todo o mundo envolvido se poña a discutir e a decir que facemos, que a cuestión do monte. A sensación é outra vez, como con tantas e tantas circunstancias previas, problemáticas sociais, bueno, que veña a seguinte. Isto a ver se, bueno, se o tapamos como podemos. Falo de política e non só falo de política, falo tamén de nós. A ver, eu obviamente... é triste, pero penso que non vai a pasar prácticamente nada. Eu penso que... Agora o teu optimismo... Sí, a ver, pero tamén polo que ti comentas, porque tamén como sociedade sí que é certo que houve un par de manifestacións, unha delas pois moi capitalizada, non, en Santiago de Compostela, cousa que para min é errónea tamén, porque estamos falando precisamente de zonas pois máis deprimidas polo abandono, polo despoboamento, etc. E a gran manifestación en contra da xestión dos incendios forestais, ou a gran manifestación tras esta vaga de lumes, pois o que se faga en Santiago de Compostela, penso que non estamos comprendendo moito da historia, non? Me parece a min, isto é unha opinión miña, e o mellor é desacertada, pero creo que tamén como sociedade deberíamos reclamar máis, e todo o que estás comentando é acertado, pero o que creo é que, bueno, que isto vai a pasar, e o resumo xa acabas de decir ti, ata a seguinte, e seguramente, e analizando todo un pouquiño e con certa perspectiva, incluso co que aconteceu tivemos relativamente sorte, porque sí que é certo que houve traballadores afectados, queimados e tal, pero certo é que libramos bastante ben de que foron perdas humanas. Eu creo que de casualidade, diría. Sí, lembrade no 17-18 antes da pandemia o incendio aquel famoso de Pedroga, un grande en Portugal, con casi 200 mortos, e bastante menos incendio era do que, digo, a nivel de hectáreas e de cantidade, bueno, digamos, de masa, non? De aí de incendio, de cantidade de lugar queimado cos que vimos agora. Claro, creo que, bueno, que tivemos sorte, non? Que ao final tamén en determinados lugares que non arderon, pois foi por unha cuestión aleatoria, dun cambio de vento, bueno, pois non pasou nada máis grave, por sorte, pero podería ter acontecido, non? Vamos a escoitar o último dos colaboradores. Noutro ámbito de pregunta. Eu considero que para realmente controlar os incendios necesitase xente nas aldeas, necesitase xente que viva, e a xente para vivir nas aldeas necesita diñeiro, como en calquera outro sitio. Eu non digo que se subvenciona a persona que vive no pueblo, porque non se pode vivir de subvencións, eso é bastante triste realmente, pero sí co sistema cambie, no sentido de, pois, por exemplo, calquer persona con tractor de rozadora se pode encargar ir de facer kilómetros de pista co seu tractor e cobrar ao Estado, cobrar por kilómetro ou por tramo. É unha forma de que unha persona poida comprar o tractor e despois dedicarse ao desbroce con il, e cando non ten un desbroce para particulares, ten ao mellor contratadas unhas temporadas. Outra cousa que ao mellor sí que había que pagar é o paisaxismo. Paisaxismo, que é o que todo o mundo lle gusta ver cando ven a calquer sitio. O paisaxismo costa cuartos. Manter
a masa forestal ou manter os campos costa bastante diñeiro. E é moi fácil que veña calquera cunha idea nova e arrase. Entonces, eu penso que o paisaxismo tamén é a industria pequena local. Necesaria en todos os sentidos. Tiña que se prohibir os polígonos grandes e reforzar as empresas pequenas e medianas que queiran instalarse no rural. Tamén, se fai falta con subvencións. Entonces, pero hacia un camiño viable. A miña idea sempre será a Suiza, sinceramente. Cun órgano de Estado, con as axudas moi potentes para o campo, a fondo perdido, durante anos e anos e anos, con problemas cas cidades por gestionar ese diñeiro hacia aí, pero con déficit de produción para o seu propio país. Entonces, esa sería a miña idea. Realizable? A ver. Aquí tiñamos o testemunho de Marcos, ex bombeiro forestal, natural da zona de Celanova, residindo en Allariz, bueno, co que dá gusto sempre falar de cuestións do monte. Marcos fala de esa xestión á Suíza, véñenos á cabeza pois eses ecos de como se cuida, como se xestiona o monte nos países nórdicos, en centro e no norte de Europa. Porque, cando falamos de macroincendios, ao final sempre é unha cuestión ibérica, sur de Italia, Grecia, Turquía, o Mediterráneo, que arde por todos os lados. Non dicimos con isto que non ardan outros lugares, porque incendios hai por todos os lados, mas, Brais, non sei que che parece, subvención sí, subvención non, xestión integral do monte, modelo suizo, isto como ves? A min pareceme que toda esta xente que estamos a escoitar deberían asesorar tamén os de arriba, non? Porque todo o que din é moi valioso. E, vamos, eu coincido co tema de... chamémoslle subvencionar, chamémoslle remunerar, chamémoslle como queiramos, pero moitas das persoas, como decía anteriormente, que permanecen no rural, que permanecen no territorio, están facendo un traballo por todos nós, están preservando o noso patrimonio natural, están guardando o noso territorio. Entón, por que non remuneralos de algún xeito? E eu diría máis, xa poñéndonos no lado oposto, o que non pode ser precisamente que por vivir no rural ti comprometas as túas expectativas vitais e sexas en moitos casos considerado directamente un cidadán de terceira, porque en moitos casos o que pasa é que tes menos servizos, menos acceso a todo tipo de cuestións, etc. E cando falamos de servizos, a min gustame reivindicar moito un servizo que, por exemplo, é o acceso á cultura, que é indispensable, non? Que cando falamos de servizos, obviamente, sempre caemos no tema da sanidade, da educación, do transporte e comunicacións, etc. E todo iso moi relevante. Pero tamén me gusta reivindicar o tema da cultura, non? Porque ao final ti tamén estando nunha zona rural, pois tamén tes que ter acceso á cultura, tamén, bueno, en fin, que tes que ter na medida do posible pois os mesmos servizos que ten un cidadán dunha cidade. A gobernanza e os servizos e tantísimas cousas que é tan complicado, non? Explicar nesta Galicia tan fragmentada, tan dispersa a nivel poboacional desde hai séculos. Vou acabando xa contigo, Brais. Teño 2-3 cuestións para finalizar. O teu traballo é moi significativo, xa ten moita, como estamos ouvindo nesta hora e pico xa de programa, ten moitos ángulos, xa participaches en numerosos programas, encontros, xa eres unha referencia do fotoxornalismo dos incendios. A nivel internacional, sorprendeute algo ou hai algo que che deran tamén dese feedback deses medios internacionais cos que tamén colaboras? Refírome porque, bueno, pois non sei, desde Alemanha, desde Reino Unido, desde Francia, desde outros lugares de Europa e do mundo, como crees que ven estas cuestións, como se analizan, que se che transmite, que é moi enriquecedor tamén, o que escoitaches, non sei se nos podes dicir algo desas outras partes. Bueno, obviamente a temática saltou a nivel internacional, como decía antes, había un interese, pero obviamente porque era unha situación dramática, non? Os medios tamén son así, hai que entender... Buscando dramatismo, sí. Bueno, hai que entender que é unha industria
e ao final tamén as noticias pois teñen un tempo limitado. Chamoume, por exemplo, a atención que un dos últimos incendios que foi moi grave na zona de Pantón, como xa se saía un pouquiño da vaga de lumes, non? Como setembro xa, non? Sí, un pouquiño fora da... Tivo moita menos trascendencia mediática, non? E foi, pois, gravísimo, moitísimas hectáreas, arderon moitísimas vivendas tamén, e chamou a atención, non? Este é o funcionamento un pouco dos medios. Como decía, a vaga de incendios sí que funcionou a nivel internacional, pero bueno, porque era un auténtico drama. E supoño tamén que a tipoloxía, non, dos incendios das aldeas galegas. Ti cando ves unha foto dun lume en Galicia, pois daste conta que obviamente non está sacada en California ou non está sacada noutro lugar de Europa. Teñen como pois esas as aldeas, non, as construcións de pedra, teñen esa tipoloxía que non sei tamén moi ben por qué, pero a nivel mediático Galicia funciona ben, non? Entón, sí que é certo que isto publicouse. Así somos despois tamén lugar especial para novela negra, para estas series todas que tanto calan, non? De mortos e de desaparecidos. Sí, todo desgracias. Somos terra de desgracias. Houbo algunha, a nivel dos parques, dos entornos protegidos, Casallo, Trevinca, Courelo, Invernadeiro, houbo algo especialmente duro? A ver, duro é un pouco do todo, non? É complicado quedarse, a verdade, cunha zona en concreto, pero fai pouco, fai un par de semanas, e traballando nesta cuestión da recuperación, non, e do voluntariado, como decía, estive pola zona de Trevinca e pareceume unha paisaxe triste, de moita dor, pero a súa vez dunha grandiosidade inmensa, non? E estive na zona da Lagoa da Serpe, que non coñecía esa zona, non? Si que tivera estado en Casallo, si que estivera estado na Veiga, pero nunca estivera nesta zona da Lagoa da Serpe, e non é a mellor época, obviamente, para visitar agora, pero pareceme pois unha paisaxe grandiosa cuberta de cinsas, non? Entón, o bo que ten tamén o Monte Galego en moitos casos, sobre todo tamén cando é así monte baixo, que adoita rexenerar con forza, non? E bastante prontiño. Entón, agardo que as próximas veces que visite este lugar, pois velo xa moito mellor. Pois con esa expectativa estamos, de que a cousa se recupere, como tamén se recuperaron os fondos, digamos, do mar, non? Cando foi do Prestige, xa sabíamos tamén que afortunadamente temos unha terra que recupera sempre, con resiliencia, que está moi de moda esa palabra. Para finalizar, o que queiras comentar, Brais, non sei se tes algún proxecto do que nos queiras falar, máis alá deste Habitar o Baleiro, de todas as túas colaboracións, de todas eses traballos para axencias, o que queiras, o broche co que queiras acabar este episodio. Pois nada, como che comentaba antes ao The Record, un pouco a intención de seguir permanecendo no meu territorio, que é Galicia, e documentando que non é pouco un galego vivindo en Galicia, con dignidade, e documentando un pouquiño o que pase por aquí, tamén con ganas de explorar cousas fora, non? Alén das nosas fronteiras, e por que non, pois agardando pois en Galicia pois documentar pois unha paulatina volta ao rural, unha aposta efectiva polo rural, o que vemos sempre é que pois enchesenos a boca moitas veces, e sobre todo pois os dirixentes públicos falando de rural, de apostar polo rural, pero despois non hai políticas efectivas, e eu, por exemplo, reivindico tamén xa con este altofalante e para pechar pois unha cuestión central, non, sobre todo na mocidade, que é a cuestión da vivenda, e faime tamén gracia, non, cando se fala de construir parque público de vivenda, e entón das
daste unha volta polas aldeas de Galicia e iso parece Chernóbil, non? Todo caendo, todo vivendas abandonadas, e digo, pero que tema de construir vivendo, que hai que pôr en valor o que temos, e iso o que reivindico eu desde aquí para pechar esta agradable conversa. Pois agradable tamén pola nosa parte, graciñas, obrigadísimo por vires ata aquí, ata a túa casa, que tamén é Radio Ariz, por estar aquí no Galiportus, aportando, achegando a túas sensacións personais e sobre todo o teu tremendo traballo que che agradecemos pois documentando todo o que pasou cos incendios, ese fotoxornalismo de calidade que como tamén dicías, seguramente non vai quedar aí porque vas ter que seguir fotografiando os incendios. Imos ter traballo estes anos outra vez. Non vai faltar nin a foto, nin a radio. Van estar aquí seguro para denunciar todo ese abandono. Graciñas, Brais. Bueno, grazas a vos e parabéns polo que facedes e nada, longa vida e bueno, e vémonos por aí, noutra. Un placer. Escoita o Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Ben, ata aquí a nosa conversa con Brais Lorenzo, hoxe falando de incendios, toda esta análise arredor do mes de agosto tan tráxico que vivimos do lado galego e do lado portugués. Mais nada, ata aquí o programa de hoxe, esperamos que vos gustara, que vos agradase, marchamos, como non podía ser de outra maneira, cun tema dos resentidos. Arde Galicia!